Ben, falabas, Isidoro, deses importantes orzamentos e sobre eles queremos enfocar a seguinte pregunta e que precisamente a evolución dos mesmos na Federación Galega nos últimos tempos pasaron de ser, digamos, nun porcentaxe importante amplamente dependente dos fondos públicos en canto a subvencións, pasando na actualidade a estar moi equilibrados e contar con importantes recursos propios e, sobre todo, contando tamén con importantes patrocinadores como poden ser a Banca, Cosaga, Gonzacar ou Torre de Núñez. Como foi esa evolución de acadar, compensar esos ingresos? Imaginamos que moitísimo traballo detrás de todas estas xestións. En efecto, Claudio, os recursos propios da Federación Galega superan con creces os orzamentos que se reciben anualmente da Xunta de Galicia, pero o máis importante é poder acreditar que a día de hoxe temos unhas contas saneadas, equilibradas e que felizmente superamos os efectos da crise iniciada no ano 2009 de carácter económico. O patrimonio neto da Federación Galega é positivo e agora outro dos desafíos é evitar que esta nova crise económica que afectará a todas as capas da sociedade perxudique pois a Federación Galega e eu estou convencido de que nesta ocasión non será así. Unha parte importante do gran aumento dos recursos propios, aparte de algúns patrocinios que nomeaches como a Banca Fundación, Torre de Núñez, Gonzacar, Hospital Cosaga ou incluso a Banca Seguros, é o gran aumento de practicantes federados na nosa comunidade. Cada vez son máis persoas que confían na Federación Galega e dilicencian a súa licencia con nós. Dende que son presidente pasamos de 2.000 licencias a ter máis de 8.000 na actualidade, sen contar as licencias de día correspondentes a corredores populares que están cifradas en torno a 70.000 en Galicia. Todo isto nos permite ter unha menor dependencia das subvencións públicas, maila que as súas aportacións seguen sendo necesarias, xa que todas as federacións deportivas temos que desenvolver as denominadas funcións públicas delegadas.